Boas, benvidas a todas a Montando Sindicato, a primeira xornada das nosas formacións. Grazas por estar connosco hoxe. Desde ISCA damos comezo ás xornadas Miras por ti, miras por todas, un espazo de formación laboral e debate colectivo para as mozas. A inestabilidade laboral a que se afronta a mocidade galega é cada vez máis alarmante. A crise sanitaria provocada pola Covid-19 asestou un duro golpe a toda a sociedade, pero non podemos esquecer que as pésimas condicións laborais que padecemos a mocidade son froito dun sistema económico que nos quere precarias para así seguir alimentando a roda capitalista. Con estas xornadas queremos acercar á mocidade galega á realidade laboral do país, establecer debates, compartir experiencias e coñecer de primeira man como funciona o mundo do traballo. Cales son os nosos dereitos? Como funciona un sindicato? Ou de que maneira nos afectan as reformas laborais do goberno? Ao final de cada directo abriremos un coloquio coas preguntas e reflexións que nos deixedes no chat. Por tanto, animámosvos a participar do debate colectivo. Para a primeira charla de hoxe contamos con Ana Laje, delegada da CIGA en Otusa, e Rubén Gasalla, delegado da CIGA en Pulambir, ambas tamén militantes de ISCA. Boas, Ana, benvida. Fálanos da túa experiencia no sindicato e do paso a ser delegada sindical pola CIGA. Boas. Bueno, en primeiro lugar, existen dúas figuras sindicais dos traballadores, unha é a delegada de persoal e outra é a delegada sindical. Eu, persoalmente, eu son delegada de persoal, é dicir, a min escolleume o censo dos traballadores do departamento que represento, porque eu non represento os traballadores de todo o TUSA, só a unha parte pequena desa empresa. Elixiuseme nunhas eleccións democráticas onde estaban chamados a votar todos os traballadores deste departamento. A maioría non votaron, pero aínda así cumpriuse o quórum, entón son, digamos, representante electa dos traballadores. Eu, cando cheguei á empresa, non había ningún tipo de representación sindical, ou polo menos, se a había, non se poñía a servizo dos traballadores. Isto, sumado a, digamos que isto podería ser unha situación sostible se a empresa realmente cumplira como mínimo os convenios, se foran xente coa que se puidera falar para pedir melloras, pero non era o caso. Nesta empresa había incumprimentos constantes de convenio, como non pagar correctamente os festivos ou directamente non pagar as horas de nocturnidade. Era absolutamente era imposible reclamar ningunha destas cousas porque se recurrías ao supervisor existía un bloqueo e a información nunca chegaba a quen realmente che podía dar as melloras, e se decidía ir a xente a directiva, era moi sonado que se facían despidos masivos no departamento que estivera reclamando. Isto levounos a entender que nos facía falta a protección que che outorga unha figura sindical. Obviamente, ata que non se fai efectivo oficialmente, non temos ningún tipo de protección, nos tampouco. A nosa empresa era, non públicamente, pero era sabido por todos os traballadores que non apreciaba a figura do sindicato, non a quería dentro da empresa. Entón era moi arriscado falar con todos os traballadores e poñernos todos de acordo para facelo todos xuntos. Entón vímonos na necesidade de facelo en secreto ata que tivemos algún tipo de protección oficial ou presentar documentos. Existen formas de protexerte relativamente rápido. Unha vez decides iniciar un proceso de eleccións sindicais, podes enviar un documento onde, sen necesidade de enviar unha candidatura fechada, podes enviar un documento simplemente dicindo que determinadas persoas se van presentar a unhas eleccións para ocupar o posto de delegado de persoal, e esas persoas quedan automáticamente cubertas a ollos dun xuiz, porque non é o mesmo despedir improcedentemente a un traballador que incurrir nun delito penal que é o da persecución sindical. Isto as empresas normalmente teñen un pouquiño máis de cuidado, ainda cando non lles importa pagar indemnizacións. Ademais, a situación da empresa, ao final, o sector do turismo é un sector supervolátil. En calquera momento pode pasar calquera cousa, como xa ten pasado. Estábamos nunha situación no que os traballadores non tiñan absolutamente ningún control, porque, insisto, era unha empresa que non lle importaba pagar o que fora de indemnización con tal de librarse do que lles molestara. Entón, no caso de que houbera un ERTE ou un ERE, incluso calquera despedimento,
a empresa tería que falar cos representantes sindicais e esperar o seu consentimento. Sen el non poden facer nada. Entón era un máis de protección que se nos daba ante unha situación nunha empresa que non era boa. Unha vez feito isto, unha vez feitas as eleccións, elixiúsenos a 3 delegadas, as 3 neste caso foron da CIGA, quedamos con delegadas sustitutas, os xefes decidiron comezar a facer presións a través dos nosos compañeiros de traballo, ameazando con trasladar a empresa, con levala da nosa vila, porque ao final a empresa onde eu traballo está nunha vila da Galiza rural, non temos moitos postos de traballo dese tipo, entón exercíase moita presión por aí, por estás moi cómodo traballando na oficina, se nos levamos a empresa para a Coruña, que tides vos aquí? Entón moita xente puxose na nosa contra, recurriron a despedimentos dos nosos achegados, os nosos amigos, compañeiros de piso. Anecdóticamente, houve unha cousa bastante curiosa, porque cando foi a cea de Nadal da empresa, había 2 rapaciños que acababan de entrar e non sabían nin quen éramos nós, nin quen eran os outros. Sentamos para a cea, fomos todos os do sindicato, viñeron estes 2 rapaciños que non sabían nin onde se metía e o resto dos sitios quedaron baleiros porque ninguén máis quería sentar con nós porque sabían a imaxe que daba a ollos dos directivos. E eu dixen de broma, vanos despedir. Non foi broma, porque o mes despedíronos, nin un mes debeu pasar, 2 semanas máis ou menos. Houve un mogollón de sancións injustificadas por chegar tarde, ata o punto de que pensamos que puideron incluso ter manipulado a máquina de fichaxes, porque en ningún momento se nos quixo presentar un informe pericial para xustificar determinados despidos ou suspensións de emprego e soldo. Houve incluso empeoramento de horario, pero xa non só de horario, senón que houve reduccións de xornada, por lo tanto, reduccións salariais a persoas do sindicato, sen ningún tipo de motivo. O seu culmen, digamos, foi cando convocaron unha asamblea, presionaron os traballadores para que convocaran unha asamblea, aínda que eles negan ter sido eles, os traballadores din que foi decisión súa propia, mas foron os directivos que falaron cos traballadores para que convocaron unha asamblea para votar para revocarnos dos nosos postos electos. A asamblea foi absolutamente ilegal, en forma e en orixe, pero realmente comezou unha batalla xudicial bastante dura. Estivemos bastantes meses con xuicios de forma constante. Se non era por un despido, era por temas da asamblea ou para que nos deran para que nos permitiran exercer como delegadas, mas ainda a día de hoxe, por distintos recursos, seguimos 2 anos despois de todo isto, seguimos sen ser de todo representantes a un nivel completamente oficial, seguimos pendentes de sentenzas. Aínda con todo eso, só polo simple feito de que chegamos tan lonxe como a si ter feito unhas eleccións e si ter representación e digamos que a empresa lle viu as orellas ao lobo, aínda que non dixeron directamente que foi grazas a nós, porque obviamente non o van dicir, no momento no que todo isto pasou, si empezaron a pagar as nocturnidades, si empezaron a respetarse os días de libranza, si se abriron vías de comunicación seguras, sen medo a despedimento entre os traballadores e a directiva. Entón, aínda a pesar de que a experiencia non foi boa, digamos, si se conseguiron cousas. O bon é que, cando falo da batalla judicial, si é longa, si levamos moito tempo con ela, pero polo de agora podo dicir que no noso caso, polo menos, si está funcionando. Os despedimentos declaráronse ou nulos ou improcedentes todos os traballadores despedidos por este motivo foron indemnizados e incluso conseguimos 2 sentenzas nas que se aceptaba que fora por motivos sindicais. Entón, si foi duro, pero ao final creo que pagou a pena e creo que sí que conseguimos cousas e creo que ainda se poden conseguir moitas máis. Eu recomendaría a todo o mundo que se vexa con ganas iniciar isto na súa empresa se non teñen figuras sindicais, porque sí funcionan, sí son importantes, iso que aínda que duras, sí se consiguen cousas. E isto foi a miña experiencia. Moitas grazas, Ana, por contarnos a túa experiencia.
E agora, benvido Rubén, vou dar paso. Contanos como é a vida dun traballador sindicado na CIGA, nunha empresa como Pull&Bear, como deches o paso para ser delegado, claro. Hola. Bueno, pois un pouco o dar o paso cara ao sindicalismo dentro de unha empresa como Inditex foi da man de comezar a militar en ISCA. No momento no que xa fai anos comecei a militar, pois comentara que estaba traballando nas oficinas de Pull&Bear, que están en Narón, e preguntábame como estaba a cuestión sindical ali, e a verdade é que era fácil de responder porque non había absolutamente nada, ningún tipo nin de órgano de representación de traballadores, nin ningún tipo de sección sindical montada. Entón, eu comecei a preguntar, había as típicas historias que che chegan de segunda, de terceira man, o sea, para que un pouco vos fagades unha idea, as oficinas de Pool teñen uns 400 traballadores, máis ou menos. Chegan as típicas historias de segunda e terceira man, nas que se comenta que si un rapaz intentou montar algún tipo de sindicato e uns meses despois o despediron, que si a outro o cambiaron de posto por esa razón, pero nunca se sabía nin que persoas eran esas, nin había ningún tipo de... eran todo historias apócrifas. Entón, bueno, fui a CIGA, preguntei se había alguén sindicado, sexa porque o bo é que compartimos centro de traballo con Logística, que é a outra empresa distinta que ten chamase Pull&Bear Logística, pero que se encarga exclusivamente de temas de almacén, bueno, temas de distribución, etc. Entón, dixeronme, sí, aí sí que temos, de feito, no comité de empresa, están representados, hai tres traballadores da CIGA. Entón, puxeronme en contacto cunha persoa dali e comentei, hola, mira, tal, quería saber un pouco cal era o estado da cuestión, se é que en algún momento houve de verdade algunha persoa, por lo menos que se saiba que fora da CIGA ou de outro sindicato, ou o que sexa, se en algún momento se intentou algo. Dixeronme, a verdade é que dos 25 anos que levo montada a oficina non nos chegou ningún tipo de noticia de ninguna persoa, e non será porque non intentamos falar con xente máis ou menos afín, pero ninguén se atrevía. Entón, claro, o tema é que son unhas oficinas nas que, un pouco en contraste co que comentaba Ana agora, o convenio si se respeta, si as condicións laborais sí que están un pouco por riba, pero sí que se dá outra cuestión que é o discurso Inditex, que, bueno, que calquera persoa que coñeza un pouco ou viva na Coruña saberá máis ou menos como é ese discurso, que é unha sobreidentificación coa empresa ou coa figura do fundador, que leva consigo, pois, bueno, pois unha creenza de estar na mellor empresa, na empresa que máis coida as traballadoras, bueno, onde non se pode pedir nada máis, non? É curioso que este discurso este tan integrado e sexa tan transmitido bueno, na socialización coruñesa, cando realmente a miña experiencia desde o principio na empresa, xa nos primeiros 2 anos, foi bueno, ver como a media de duración dos contratos ali son de 2 anos, máis ou menos. O sea, hai unha morea de persoas que nin sequera chegan ao ano, que se van antes xa por decisión propia. Logo, agora xa non tanto, pero naquele momento producíanse despedimentos con bastante asiduidade, cada 2 semanas máis ou menos había unha persoa despedida. E logo eso, vías que constantemente a xente do teu entorno ia cambiando, o sea, dende que entrei fai 5 anos ata agora, creo que das máis ou menos 50 persoas que teño na miña planta, creo que debemos quedar dende o principio unhas 10. Todas as demás cambiaron, o sea, é unha porcentaxe canto menos curiosa. Entón, claro, logo comezas a ter confianza coa xente, comezas a contar historias de despedimentos improcedentes sin ningún tipo de indemnización, donde as persoas non protestan porque eu tamén non entendo, quero dicir, ti estás traballando para unha empresa, non tens ningún tipo de formación de tipo laboral, sindical, sentanche diante ao gerifalte de turno de Recursos Humanos de Inditex e a un abogado, pois non sei, o sea, por medo, por lo que sexa, por non ter un tachón no expediente, ou como comentaba moita xente que eu protestaría, pero que igual me pecha oportunidades para outras empresas e tal.
De feito, iso, o sea, teño constancia de que pasa, de persoas as que se foron da empresa protestando e logo en procesos de selección misteriosamente desaparecían do proceso, decíanles que non encaixaba o perfil, etc. Bueno, entón, contrastaba un pouco con eso, incluso con historias bastante graves de violencia e non só verbal, o sea, senón lanzamento de obxetos por parte do xefe, etc. Un montón de historias que con testigos, e, bueno, polo visto, fai 10 anos máis ou menos, a cousa estaba bastante máis brava que agora, pero contrastando un pouco con eso non había ninguna figura, non? Entón, nada, un pouco comezando a falar con persoas que consideraban máis ou menos afíns e cos que máis ou menos podía considerar que falar de eso non se ia escapar un pouco dos círculos e chegar onde non debía, pois comentamos o tema de, pois, habería que facer algo, habería que constituir algún tipo de entidade que represente aos traballadores e que teña, polo menos, que sexa como mínimo un órgano de consulta para que a xente non se vaya para a casa sin indemnización, para que a xente non a voten por querer pedir unha reducción de xornada, como pasou e sigue pasando en Arteixo, na sede de Zara, ese tipo de cuestións, non? Entón, con outras persoas coas que montamos a sección sindical, informámonos na CIGA e comentáronos que unha das opcións era que comentou Ana, non? A de presentar unha candidatura, pero que polo menos naquele momento analizamos que non era viable xuntar o número de persoas necesarias para unha candidatura, que aínda que, bueno, como comentou Ana, non se necesita ter a todas as persoas xa do momento inicial, senón que se poden ir incorporando e durante todo ese proceso tes unha cobertura legal para todas as persoas involucradas. Mais consideramos que era máis útil usar a outra fórmula que nos aconsellaron nas propias oficinas da CIGA, que foi a de constituir unha sección sindical. Este era un órgano de representación do que non tiñan coñecemento antes. Coñecía a figura do comité, coñecía a figura nas empresas máis pequenas do delegado de persoal ou dos delegados das delegadas de persoal que en función do número de traballadoras que haxa nun centro, pois corresponden 1, 3, o que sexa, non? Mas non coñecía a figura do que é a delegada sindical. Bueno, un pouco para quen non o coñeza, digamos, a figura que estaría, que funcionaría como intermediaria entre o sindicato e as persoas afiliadas a ese sindicato dentro dese centro de traballo. É dicir, é unha cuestión das afiliadas da CIGA. Se houvese, que non as hai, ou polo menos eu non teño constancia de que existan, afiliadas a comisiones ou que sea, pois eles poderían escoller a súa persoa de representación, etc. No noso caso, escolleronme a min, un pouco para que cumplira esa función, tanto de funcionar eso como un engranaxe entre traballadoras que tiñan consultas, inquietudes, etc., e os organismos do sindicato, tanto para iso como para intentar dinamizar, xerar un caldo de cultivo propicio para expandir un pouco a sección. Bueno, de feito, nas primeiras semanas funcionou moi ben, ou seja, pasamos de ser nada, moi pouquiñas, 3, 4, a xa multiplicar varias veces ese número, e non só as persoas que xa se afiliaron, que o cal xa implica un salto para un entorno no que moitas veces non se entende o que é un sindicato, cal é o papel dun sindicato, ou incluso, como me decía moita xente, non, pero é que claro, eu se me afilio, vanme votar. O sea, algo tan simple como que a afiliación é secreta era descoñecido, porque seguirá sendo descoñecido por parte da xente que traballa ali, non? Entón, bueno, xa non só ese salto de decir, vale, vamos a afiliar, formo parte disto, mando propostas colectivas, reunímonos e comentamos temas que nos importen, non só iso, senón xente que máis ou menos pulula polo entorno, que mantén comunicación con nós, que mesmo hoxe unha rapaza que non coñecía, que nos manda un correo e tal para preguntar un tema de horario, quero dicir que ao final funcionou nas primeiras semanas xa como unha expansión bastante forte da afiliación, e logo co paso dos meses sentouse como unha figura de consulta e unha figura de orientación, de información,
é moito máis potente do que chegou a ser, por exemplo, o propio Departamento de Recursos Humanos. Antes de que existise a sección sindical da CIGA, entendíase que calquera persoa que tivese alguna dúbida sobre o seu contrato, que tivese algún tipo de problema, necesita unha reducción de xornada, ia en primeiro lugar a Recursos Humanos e así se levaban os batacazos que se levaban, que non só non lle resolvían a dúbidas, non en moitos casos viñan a exercer determinado discurso de hombre, con lo bien que te tratamos aquí, que quieras cambiar algo. Ese tipo de cuestións dábanse. Agora xa, polo que teño entendido, no Departamento de Recursos Humanos xa non vai ninguén a preguntar nada, porque calquer tipo de dúbida dese sentido xa nos contactan directamente a nós, entón antes de dar un paso sempre se informan. Agora as solicitudes de reducción de xornada que asesoramos varias, porque tamén hai que ter en conta que o persoal de oficina de pool, a media de idade máis ou menos está entre 30 e 40, son na súa maioría persoas que ou ben teñen fillas ou están a piques de telas, que se están en proceso de casar ou que sexa. Todo iso require unha serie de trámites, aunque só sexa o permiso de días libres logo do que é a boda en sí, non? Pois nese caso, por exemplo, era algo no que estaban a mentir o Departamento de Recursos Humanos. Estaba a decir que eran menos días do que eran, empezaba a contar o día siguiente da boda, cando non é así. Eses tipo de cuestións como máis pequenas aplicables á conciliación persoal ou ás cousas mínimas, pois son un pouco a principal preocupación da xente da nosa oficina, tendo en conta que as condicións máis económicas e máis materiais e máis básicas están cubertas, e tamén tendo en conta que trátase dunha empresa na que as condicións miñas e da persoa que está ao meu lado son distintas. Ou seja, non hai, por así dicilo, un baremo de salario que iguale os departamentos. Xa non digo a toda a empresa, senón xa dentro do mesmo departamento persoas que elaboran o mesmo traballo, coa mesma formación e idéntica carreira, pois pode haber uns desfases de salario de 10.000 euros tranquilamente. Entón, nunhas condicións nas que máis ou menos toda a plantilla está por riba das condicións, nas que cada un ten unhas condicións distintas que está ao seu lado, resulta bastante difícil plantexar loitas que unan un pouco a un grupo significativo de persoas, tanto como para plantexar melloras ou cambios sustanciais, non? Pero, bueno, ainda así, sí que houve algunhas cuestións, como que se pagaran as horas extras, que era unha cousa que se levaba tradicionalmente facendo xa por unha cuestión de arribismo en algúns casos, de xente que o facía con unha convicción e unha fe digna de mención, ou noutros casos por presións por parte das responsables, etc. Temas sobre todo eso, como conta de reducción de xornada, de problemas de conciliación persoal, de permisos por falecemento de familiares, etc. Entón, creo que nese sentido, un pouco xa pechando, esta ferramenta que tamén parece que aquí solamente menciono as partes positivas, pero durante estes 3 anos tamén tivemos resposta por parte da empresa, non nada comparable a que comentaba Ana, por sorte, pero sí houve, pola súa parte, obviamente, unha contrarresposta pois exercendo presión sobre determinadas traballadoras que secundaban unha protesta que fixemos fai un par de anos, pois con comentarios que se iban soltando sobre as persoas que estábamos un pouco máis activas no sindicato, e un pouco en xeral a campaña de desprestixio, que calquera persoa que teña en mente significarse sindicalmente dentro dunha oficina ten que ter claro que esa vai ser, en maior ou menor medida, esa vai ser a resposta da empresa. Outra cousa é que eso sexa algo que estamos dispostos a aguantar, non? Porque as ventaxas son moito maiores, ou polo menos son maiores para o conxunto da xente. Quero dicir, o feito de que se pagasen horas extras dende fai 2 anos que existimos, que se pagaran as horas extras das campañas de rebaixas, Black Friday, etc., que tradicionalmente non se pagaban, que se compensasen en días días libres, etc. Son cuestións que agora desfrutan o conxunto das traballadoras, pero que no seu momento tivemos que aguantar comentarios que se puxasen na nosa contra un sector da empresa máis propicio, digamos, ao discurso Inditex. Entón, para min, pechando xa, é fundamental un tema
informativo, orientativo, un pouco como asesorar as persoas que o necesiten, que estean nun momento difícil e non saiban por onde tirar, ou incluso en xeral, con calquera dúbida que teñan, e por outra parte, polo feito de construir discurso que rompa un pouco con esa mentalidade pro-empresa que tan ben calla neste tipo de entornos, non? Un pouco construir un discurso paralelo ou facer que se desvelen determinadas cuestións que dun momento previo estarían completamente negadas ou silenciadas, non? E un pouco, bueno, esa é a miña experiencia. Eu sempre recomendo a calquera persoa que traballe nun centro de traballo que se ten a enerxía, a disposición temporal e un pouco a conciencia de que existe xente no seu entorno con reivindicacións que se poidan unir, pois que faga algo sindicalmente, non? Creo que as consecuencias positivas son moito mellores que as consecuencias negativas. Moitas grazas, Rubén, por contarnos a túa experiencia. E agora imos comezar co coloquio e vou ler as preguntas que nos deixou a xente. A primeira é: tivestes algún problema ou desencontro no voso papel de delegadas sindicais polo feito de ser mozas e non adultas? Eu persoalmente sí, non, digamos que tampouco se me dixo directamente, pero non se me trata... Eu era máis nova das tolas que nos metemos nesto. Sí que notaba, ademais, primeiro fixéronme obxectivo, é dicir, gustáballes moito reunirse só comigo e non coas outras, encerrarse comigo nunha habitación e facerme preguntas para ver se rompía, para ver se dicía algo que non era. Sí que notaba que me trataban peor, tratábame como unha meniña. De feito, o de tienes el cerebro lavado é algo moi típico que che din, e que as outras que eran máis adultas igual non lles dicían tanto. Sí, un pouco, bueno, por ser novos, eu, no meu caso, a pesar de que, o sea, teño 28 anos, no momento no que montamos a sección sindical tiña 25, máis ou menos, teño a ventaxa de que parece máis vello do que son, entón, bueno, a pesar de que a media de idade está máis ou menos en 35, non se deu iso, pero bueno, sí, o sea, as ferramentas de presión á hora de reunirse con recursos humanos son análogas, non? Un pouco decir, bueno, claro, sí, es que ahora veis las cosas así, pero ya cuando tengáis una edad ya veréis las cosas de otra forma, no sé qué, ¿no? Un pouco. Eu coñezo xente que traballa en deseño, foto e tal en empresas do textil Ourensán, e do que máis se queixan é de como se incumplen os horarios. Nunca saen a súa hora. En Inditex hai eses problemas? En Inditex hai esos problemas, particularmente bueno, en Zara. Un pouco para a xente que estea fora diso, afortunadamente, destes círculos tan endogámicos, a sede de Zara está en Arteixo, bueno, cerca de Arteixo, e a sede de Pull&Bear está en Narón, non? Logo en Ourense está ese Telonia, que son Carolina Herrera bueno, outras marcas que non recordo agora mesmo, non? O tema é que en Arteixo sí que o tema das horas extra é sangrante, ou seja, ata fai un par de anos, bueno, todos temos coñecidos ao final que traballan ali, non? Comentábanme que ao mellor a veces chegaban persoas inocentes delas que chegaban, contratábanas e dicían, home, pues son as 6:30, acabou a miña xornada laboral, levanto-me e vou. Bueno, pouco tempo duraban, a verdade, porque enseguida xa... E isto é algo que comentaba un compañeiro meu sempre, ás veces funciona máis non tanto a presión vertical como horizontal. O feito de que unha persoa de repente rompa unha tradición que está perpetuada por décadas, que é a de quedarse 1h30 cada día, que era 1h30 cada día. Estamos falando dunha cantidad de horas, cando non 2 ou 2:30, dependendo do departamento. Que de repente alguén o rompa, xa non é que xere a cólera dende arriba, senón que xera a cólera dende o lado, dicindo, home, pero se eu me estou quedando... sí, bueno, nese sentido era terrible. En Narón producías algo menos porque como a maior parte da xente que traballa en Pool vive na Coruña, temos servizo de autobuses que no seu momento conseguiran persoas que vivían na Coruña e necesitaban transporte, porque a peaxe sabemos que prezo ten, pois como existe ese servizo de bus,
Sí que é certo que a xente tende máis a cumprir os horarios, pero ainda así é moi habitual que se vaya no segundo autobús que está estratégicamente ubicado 1 hora e media máis tarde do que debería, e é moi habitual que xente... Pero, bueno, tamén é certo que o descontento a raíz de como se comportaron no tema do confinamento, obligando a xente a ir traballar presencialmente, negando todo tipo de solicitudes de conciliación persoal, de modificación de horario, de adaptación, de flexibilidade, etc., xerou un clima de descontento bastante importante. Entón, persoas que antes o facían por convicción xa agora non o fan, persoas que antes estaban como xa obligadas por unha cuestión departamental, dende que existe a sección sindical como que se modulou moito. Pero creo que en Arteixo sigue sendo bastante terrible, en Ourense, polo que me comentan tamén. Eu teño un par de preguntas para as dúas. Cal é o primeiro paso que hai que dar para formar un sindicato e se é preciso un mínimo de persoas para facelo? Non sei se quere comentar Ana antes. Vale, bueno, eso, como comentábamos antes, Ana, bueno, xa vou comentar agora, tivo a outra vía, e a miña vía foi a de constituir unha sección sindical, non? Para constituir unha sección sindical, nos estatutos da CIGA indícase que, se non me equivoco, un mínimo de 3 afiliadas, mas, bueno, isto é unha cuestión orgánica da CIGA, quero dicir que está ben para empresas da miña dimensión, pero que para empresas nas que teñen 5 traballadoras, comentando e preguntando a federación correspondente da CIGA, non hai ningún problema. O tema é que é importante constituir esa ferramenta para que a persoa que estea dando a cara, que estea falando, que estea informando aos demais, teña unha cobertura legal. Sí, no meu caso, sí xogan bastante os números. De feito, nós no primeiro momento intentamos constituir un comité de empresa e non ser só delegadas. Para que se constitúa un comité, se non me equivoco, ten que haber 50 persoas no censo dos traballadores. Nós non o podemos constituir porque no momento no que presentamos a nosa intención de constitución dun comité, si había 50 e pico persoas censadas, o que pasa é que a empresa tamén sabía distes números e enseguida cambiou de empresa a varias persoas, cambiou nas rollos fiscais, tampouco traballaban no mesmo sitio, pero tiñan outro pagador distinto. Entón tivemos que conformarnos con delegadas. Ata onde eu sei, non hai un número mínimo. A ver, se hai un número mínimo nunha empresa de 3 traballadores, tampouco tería sentido facer isto. Pero non, a partir de 10 podes ter delegadas. Se non me equivoco, son 10, podes ter delegadas sindicais. Como afectan personalmente as presións da empresa contra o traballo sindical? Chegas a dubidar sobre se ese traballo vai facer máis dano a nivel persoal? Que vantaxes? A ver, claro que afecta un mogollón. Ao final plantexaste ao final, nós cando montamos todo isto era para garantir unhas condicións laborais na Galiza rural, polo menos era a miña intención, asegurarme de que non nos trataban como se estiveran indo a Kuwait a montar a empresa, que nos deran unhas condicións dignas, e non era a sensación que me daba. Pero claro, se a resposta da empresa é trasladar o centro de traballo a unha cidade, obviamente acabas de conseguir o contrario que estabas intentando. E o peor é que sabes que esta xente é perfectamente capaz de facelo se se lles cruza o cable. Entón, sí, claro, en ocasións pregúntaste se o estás facendo ben, pero despois tamén tens que pensar que tes razón ti. De feito, é algo que me repetí moito aquí os primeiros meses, que era, hostia, teño razón eu, non vou ceder porque teño razón eu e ben o sei, é o meu dereito, non vou renunciar a il. Entón, que, sí, a verdade é fai falta un pouco de fortaleza mental para aguantalo ás veces, pero eu creo que sí, que claro que paga a pena, e sí que te plantexas, ostras, claro que sí. Cando despiden os teus colegas e non a ti tamén é moi duro. Pero tens que crearte un mantra na cabeza para recordar, vas ben, tranqui. Sí, a ver, por suposto que afecta a nivel persoal, a nivel emocional. E sí que chegan momentos nos que é certo, ou a min o que comentaba ela, non chegou a haber unha ameaza tan drástica como cambiar o centro de traballo, pero sí que é certo que en conversas con recursos humanos para pedir cuestións que tampouco eran tan fortes, pois sí que a resposta era
bueno, ameazas de decir, bueno, pois a ver si de repente a empresa se deixa de portar ben con según que traballadoras, a ver si tal. Ese tipo de cuestións ao final fanche replantexarte, vale, cal é a consecuencia do que estou facendo, pero bueno, por suposto que nese camiño va a xurdir dúdas, a non ser que seas un integrista, que entón, pues, vale, pues, inmolarte, non? Nese sentido, non? Pero sí que é certo que te plantexas dúdas ou que un pouco que sexan dúdas útiles no sentido de, vale, que camiño vamos que vamos decir agora, que vamos facer, de que maneira comunicar isto ás demais afiliadas e reorientar un pouco a, non? Creo bueno, que ten un custe emocional alto. E despois tamén o tema pensar un pouco na sucesión, non? No sentido de, vale, eu non isto sobre todo agota moito, que é pensar, vale, pero eu non vou estar aquí 15 anos dando a tabarra coas miñas cousas, quero dicir, terá que haber algunha persoa que dé un paso á fronte bueno, que tome, e ver que non hai, que hai moita xente que te apoia, que sí que pensa o mesmo, que ten inquietudes e tal, pero decir, non, eu eso sí que nunca. Desgasta, porque dis, vale, de repente toda esta responsabilidade en riba que vexo que non me vou poder transferir a outra persona en algún momento, pero bueno, o rollo é ir xerando un pouco o caldo de cultivo para que iso pase, que a xente nova que vai chegando normalice a presenza dos sindicatos, non? O sea, a xente nova que chegue ao TUSA no caso de Ana, pois verá, irá vendo que iso existe, bueno, xa non é o mesmo que a xeración que viviu o seu proceso de aparición, non? Entón, é un pouco a finalidade disto. Por último, entendo que estes non son os vosos primeiros traballos. Nas vosas experiencias anteriores, prácticas, bolsas, tivestes a oportunidade de facer traballo sindical como agora nas vosas empresas? Eu, no meu caso, non. O sea, tuve traballos temporais a través de ETTs, prácticas varias, etc. En ninguna das empresas, bueno, sí, nas prácticas que fixen na voz sí que había figura de representación, mas non no centro de traballo no que eu estaba. Entón, non só non tuve eu posibilidade de poñer en práctica ningún tipo de actividade sindical, senón que non existía. O sea, máis no tema do audiovisual, que de onde veño, aí sí que non hai nada. No meu caso é o meu primeiro traballo, entón non, obviamente non. Pois finalizamos o directo. Moitas grazas a Ana e a Rubén e a todos os que estades aí detrás das pantallas. E recordamos que isto é un descanso, xa que ás 8 temos a seguinte palestra con Aritz Bell, que nos falará sobre o espacio xuvenil intersindical catalán chamado Leina. Moitas grazas a todas.